Desde ONG compartimos a preocupación polo impacto económico que a crise do coronavirus xenera na nosa sociedade, pero ao mesmo tempo cremos que o primeiro é salvar vidas. Por iso consideramos unha decisión precipitada e errónea a de reactivar mañá luns toda actividade económica non esencial. E en todo caso, hai que darlle garantías aos traballadores e traballadoras de que o primeiro vai ser a súa saúde. E por iso reclamamos, tanto as empresas como a Xunta e o Goberno Central, que garanticen que van ter as medidas de protección axeitadas e, en segundo lugar, que se poña en marcha un plan de inspección por parte da Xunta e do Ministerio para verificar que as condicións de seguridade que están establecidas se cumpren nos postos de traballo.